O Centro Integrado de Formación Profesional As Mercedes é un dos cinco centros galegos que pertencen á Rede Estatal de Excelencia, na FP, un referente a nivel europeo que representa a modernización da formación profesional. Así o destacou o delegado do Goberno en Galicia na visita que realizaba este luns ás súas instalacións. Pedro Blanco falou do apoio do Ministerio de Educación, o centro e os proxectos de innovación que desenvolve. Falamos cun apoio de máis dun 1.200.000 euros, é dicir, durante os últimos anos. Eso sin perxuízo de que se están apoiando proxectos, esos cinco proxectos dos que falábamos e que foron elixidos neste mes de xullo por parte do Goberno do Estado que están sendo financiados polo Goberno de España, ou esa aula de tecnoloxía ou esa aula de emprendimento que están financiados tamén polo Goberno de España a través da Xunta de Galicia, que a cal estamos colaborando, é dicir, dun xeito fundamental. O deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, acompañou o delegado do Goberno xunto á comitiva de autoridades no percorrido polas instalacións guiados polo director do centro. Pablo Rivera valorou a trascendencia da formación profesional no impulso do mercado laboral e a colaboración da deputación neste eido. Estamos colaborando con empresas punteiras desta provincia, estáse a colaborar pois con sectores que son innovadores e creo que na innovación está o presente e o futuro desta provincia. O Centro Integrado As Mercedes está a vanguarda en ciclos como de aeronáutica e enerxía e automoción que inclúe a súa oferta educativa.